Recollemos unha demanda da cidadanía, unha demanda concreta para as persoas que teñen unha enfermidade, en este caso de diabetes, unha demanda que se propuxo ao anterior goberno, non sei se non se recolleu, se quedou no caixón das cousas olvidadas ou quizáis se traspapelou. Tamén nos consta de que se fixo chegar algunha solicitude por rexistro ao actual goberno. Básicamente o que se recolle é que as persoas que teñen diabetes, en especial aquelas persoas que pola súa condición de tipo de diabetes producen residuos sanitarios, non teñen ningún tipo de contenedor específico. Están buscando solucións, moitas veces solucións con farmacias ou solucións achegando ao centro de saúde. Bueno, dependendo o caso, teñen unha solución parcial, pero non unha solución completa. Que é o que se está reivindicando? Primeiramente, o que se está reivindicando é que se lle facilite un depósito sanitario preto dos seus domicilios para que poidan, entre outras cousas, depositar agullas, lancetas, xiringas, catéteres, bolsas hidrotérmicas, tiras reactivas, glucómetros, sensores, cartuchos de insulina, pilas, entre outras moitos residuos. É unha demanda que consideramos que é sinxelo de dar cobertura. Sabemos que en algúns lugares se xestiona a través do punto limpo. Nos fixemos a consulta por si en Pontareas se facía así. Desde o punto de limpo nos dixeron que non. Entonces rogamos ao goberno municipal a que dé a solución coa máxima celeridade posible a este tema. E tamén facemos unha pequena reflexión. Ás veces a política da escoita se materializa en estas cousas. Son cousas sinxelas que facilita a vida a moitos veciños e moitas veciñas, especialmente a aquelas que teñen algunha dificultade coa xestión da súa vida cotiá. E é importante facilitarlle o máximo posible. Todo o mundo quere contenedores preto da súa casa. Isto creo que dá solución a moitas persoas, a moitas familias da nosa vila. Esperemos que así se faga e que se faga coa máxima celeridade posible. Moitas grazas.